Bos días. No seu día falei de desenfogarismo e hoxe falo dun caso concreto que está xerando unha polémica que non deixa de crecer. Unha polémica que está máis que xustificada, sin dúbida algunha, pero imos con el logo que foi de hoxe. Na Praza de Cervantes, en Santiago de Compostela, desde hai xa bastante tempo, unha persoa sen fogar que rexeita todas as axudas posibles, está en moitas ocasións semidesnudo, defeca na rúa, orina na rúa e provoca constantemente a comerciantes e a veciños. Isa é a cruda realidade, non hai moito máis que dicir porque iso é o que pasa, calquera que pase por ali o poderá ver. É bastante duro de ver desde o meu punto de vista. Polo menos, eu que paso bastante a miúdo, cústame moito pasar por diante, porque venme a cabeza toda a problemática, todo o que estará pasando por a cabeza desa persoa e por todos os problemas que está xerando na contorna, non? Desde o Concello intentouse a vía xudicial para conseguir un cambio na súa situación, pero polo momento esa vía xudicial non o conseguiu. A Cruz Roxa pasou por ali, intentouse que el se integrara e, fora en algúns pisos de protección social compartidos, intentouse absolutamente todo, pero polo momento isto non se conseguiu. Ao mesmo tempo, unha asociación vende publicar imaxes desta persoa, é certo que a cara está pixelada, pero identifícase perfectamente quen é, porque calquera que pase por Cervantes o ve, pero que non pase por Cervantes pode facerse unha idea, ou incluso o feito de publicar a foto, a imaxe, que tamén o fixeron algúns medios, pois levará a máis dun morboso a chegarse ali. O sea que a mí non me parece ben a publicación desas fotos por pixeladas que sexan, non? Como dicía, ao mesmo tempo hai unha asociación que publica esas imaxes da persoa e fai ao mesmo tempo unha petición pública dando o seu nome e apelidos e pedindo literalmente esta asociación pide en esa petición de sinaturas públicas, insisto, o que pide é el alejamiento del casco histórico. Non piden que a xustiza actúe, non emiten ningunha opinión sobre o estado psíquico ou emocional da persoa, só piden que o saquen de ali. Polo que se deduce de esa petición de sinaturas que o que lle pase despois, pois non lles importa moito. Que eles o que queren é que se saque de ali a persoa, xa está. Con eso danse por contentos. As dúas cousas, a situación e a actitude de esa persoa e a petición que fai esa asociación, son dúas cousas que a verdade é que eu nunca vira na miña vida. Aínda que para min hai unha diferenza bastante clara entre as dúas, non? Intentarei explicala. Ao marxen do que diga a medicina, doctores tiene a Iglesia, eu penso que esa persoa ten un problema mental. É unha opinión. Non ten que ser algo que necesariamente se poda diagnosticar nunha consulta de media hora. Non ten necesariamente que ser que el non distinga o que está ben do que está mal. Pode distinguir o que está ben do que está mal. Pode facer mal a propósito. Eso non quere dicir que este ben. Vive de un xeito que o prexudica. É un instinto do ser humano e coidarse. Esa polo menos é a miña opinión. Hai moita xente que vive na rúa por desgraza. Buscan albergues, caixeiros automáticos, recunchos como no seu día foron os baixos da dársena de Xoán 23, que despois tapiaron. Xente que intenta buscar un oco donde dormir do mellor xeito posible, coidarse, buscar sitios donde teñan calor, donde o frío, a choiva, o chan no que durmen, pois é o mellor xeito posible. Esta persoa durme cada noite na pedra do casco vello, nun tramo que está inclinado, nin siquiera é un tramo
digamos que llano, non? Rodeado de porquería. E aínda que ten mantas, grasa bastante no corpo, a humidade da nosa cidade antes ou despois o afectará, eso está claro. Non fai nada por sair de aí, o que me leva a pensar que aínda que distinga o que está ben do que está mal, non distingue o que lle convén do que é mellor para el, non o distingue. E iso é o primeiro paso. Gustaríame ver a un xuiz que se achegara por ali, non sei se o fixo algún, pero dame a sensación de que non, algún xuiz que se achegara por ali, que falara con el, que estivera media hora con el, e que a partir de aí tomara unha decisión. Insisto, non sei se pasou, pero realmente si pasou, creo que este tema estaría solucionado xa hai un tempo, non? Pero está tamén a outra parte, como digo, nunca vira que unha asociación ou un colectivo recollera asinaturas para expulsar a alguén dunha zona, moito menos poñendo na recollida de asinaturas o nome e apelidos da persoa en concreto. Algo que ata onde eu sei é ilegal pola Lei de Protección de Datos, pero aí está. Pero ademais na petición pídese literalmente o apoio dos veciños de Santiago para o afastamento do casco histórico. Podían empezar dicindo que entendían os problemas, os presuntos problemas psíquicos desta persona. Podían empezar instando as institucións a tomar medidas, a explicar que a situación é insostible, pero non. O único que piden é que o saquen de ali. O que despois pase xa non é cousa súa. Iso pareceme peor incluso que a situación da persoa. Esta asociación, os que a dirixen, sexa quen sexa, que eu non os coñezo, si sabemos que están ben da súa cabeza. Podemos entender a súa frustración, lóxicamente, pero podían pedir unha solución pensando na persoa e optaron por pedir que o saquen de ali. Como xa dixen, é algo que nunca vira antes, aínda que só sexa por preservar a imaxe pública, por egoísmo de quen fai a petición, por dicir, vamos a cortarnos un pouquiño na hora de escribir este texto para a petición de sinaturas, porque que van dicir de nós? Pois non, nin siquiera por eso fixeron, non? Isto recorda moito a unha época na que se o médico, o alcalde e un cura decidían que alguén non estaba ben, acababa no psiquiátrico de Conxo. Eso pasou. Sin xustiza, sen dereito a réplica. Así acabaron moitas persoas, sobre todo moitas mulleres, que estorbaban para conseguir unha herdanza ou simplemente para que o marido levara a vida que quería. Eso pasou, está documentado. Non debemos esquecelo, non? Conseguir as libertades civis que hoxe temos, que antes de internar a alguén teña que decidir un xuiz e non os poderes establecidos, custou moito tempo. Agora parece que hai alguén que quere volver a aqueles tempos. Non se pode negar o problema. Non se pode negar que as solucións non chegan e que trátase dun caso extremo e que nun caso extremo como este a normativa legal estáse quedando escasa, ineficiente e todo o que queramos decir. Pero si como sociedade, cando aparecen estes problemas, a solución é apartalos, que non se vexan, que as solucións as busquen as institucións, pero fora do foco. Non no centro da cidade, senón nun sitio apartado onde ninguén o vexa. Entonces o problema que temos para min é moito maior que o que ten esta persoa. Frústrame ademais que cando se pide a expulsión desta persoa do casco antigo da cidade, o faga alguén que leva no nome, unha asociación que leva no nome ao nome dun santo, non? É dicir, parece que creas ou non creas, pois ás veces os que máis creen esquecen aquelo de amarás o teu próximo como a ti mesmo e optan por apartar aos máis desfavorecidos da realidade
e seguir coa súa vida. Realmente é algo moi, moi triste.